chámome Suso Lista e son mariñeiro. Vivo en Corme, un dos lugares máis perigosos da Costa da Morte. Pero non só Corme, senón toda a costa galega é un dos escenarios co maior número de desastres navais do mundo. Para que non quede no esquecemento, agora dedico a investigar estes naufraxios.